nenos e nenas e tamén profesores, claro. Hoxe os nenos de cuarto imos representar unha obra chamada A árbore que non tiña follas. Esperamos que vos guste. Que amor é unha árbore tan fea que non tiña follas. Estaba soa no campo e nunca chamais vira outros como ele. Por iso non sabía que as árbores tiñan follas e tampouco sabía que era tan feas. Mirade esa árbore. Que fea é! Non serve para nada. Ni siquiera ten follas. Olvida de volvela! Entón, púxose triste. Visto, apareceu o sol. Señor Sol, ti que eres moi poderoso podes darme follas. Eu non podo darche follas. Hai que buscalas. Non podo, os meus pés están cravados no chão. Outro día apareceu o vento gris. Señor Vento, ti que eres tan poderoso podes darme follas. Eu sei que tallas follas a seres, non sei como se poñen. Non podo sacar. Visto, apareceu a choiva. Señora Choiva, ti que eres tan poderosa podes darme follas para adornar as miñas polas. Eu non podo darche follas, eu só sei chorar. Chorarei por ti. Oh, que tristura, ninguén pode axudarte. Un bo día apareceron uns nenos. Rapaces, mirad esa árbore, que vos parece se a decoramos. Vale. Trouxeron papéis de cores, azul, amarelo, rosa, cortáronos en anaquiños e ao cabo dun rato a árbore estaba chea de follas de todas as cores. Mirad que ben nos quedou. Imos a xogar. Apareceu o sol e quedou un anaco mirando. Apareceu o vento gris e parou en seco. Vaya cuarto. Que foi tan bonito ese topou. Pasou a choiva e a ver aquelas follas tan bonitas dixo. Que mágoa! Xa non podo chorar máis por esta árbore. Entón a choiva marchou coas súas vaguas para outra parte. Viñeron os nenos e nenas e bailaron en torno á árbore que estaba contenta coas súas hermosas flores. Desde entón, a árbore foi a preferida de todos os nenos do pobo.